Imos logo coa terceira e última parte deste seminario sobre a identidade histórica galega no seu momento principal, que é na Idade Media, e os precedentes prehistóricos na Idade Antiga. Hoxe tocaría falar de que pasa con este proceso de formación da nacionalidade galega ao final da Idade Media, na baixa Idade Media, nos séculos XIV e XV. Ben, deixamos no día de onte claro como se forma, na miña opinión, como se forma a nacionalidade medieval galega, ou se queredes galego-portuguesa, na plena Idade Media. Vinculada esta formación nacional, está vinculada á formación do propio sistema feudal, coas características peculiares que tivo no reino medieval de Galicia. Ao entrar en crise o sistema feudal no século XIV, entra en crise tamén a nacionalidade galega, que nos definimos de xeito sociocultural principalmente. Sabedes, bueno, os que tivechedes clases de historia medieval, senón, en fin, un tema de coñecemento xeral, verdad, que en 1348, coa peste negra, é a data considerada de inicio da crise baixo medieval do sistema feudal, que ten como o primeiro efecto a recesión, a regresión económica, unha grande mortandade, fames, en fin, unha crise profunda agraria, sobre todo, pero tamén urbana, económico social, que xenera ao mesmo tempo unha grande conflictividade social e un incremento das guerras interseñoriais, e de maneira que o poder político pasaba a ser moi discutido simplemente porque a escaseza de xurisdicións, de rentas feudais, de vasalos, como consecuencia da crise económica social, incrementa a conflictividade entre señores e vasalos por unha banda, pero tamén entre os propios señores por control do poder político, que permitía a unha casa señorial ou a un rei ter máis vasalos, en caso de reis súbditos, e territorios. Unha das consecuencias directas de ámbito político xeral na coroa de Castela da crise do século XIV é a Guerra Civil pola coroa de Castela entre 1366 e 1369, donde intervén dunha maneira moi activa o reino de Portugal. A crise pola coroa de Castela é entre dous bandos. Por un lado, Pedro I de Portugal, e por outro lado, Enrique II, chamado o Trastámara, que será o que finalmente gañe despois desos tres anos de guerra civil, no que Galicia estivo moi implicada xunto cos portugueses. Enrique Trastámara é un fillo bastardo de Alfonso XI e representaba, como se demostrou posteriormente, digamos, a reacción señorial ante a crisis feudal, ¿no? A reacción ultraseñorial, diría eu, ante a crisis feudal. Pedro I de Portugal, que xa gobernando no reino veciño, surdido da Galicia
Bracarense se mostrara crítico contra o Papa, contra a Igreja. En fin, trátase dun rei máis tradicional e, polo tanto, menos, así pensou a nobreza de Castela, é unha parte minoritaria da nobreza galega, polo tanto, menos preparado para afrontar a crise que duraba xa 20 anos do sistema económico-social que necesitaba naturalmente unha resposta de man dura que representaba Enrique II o Trastámara. Galicia, nesa tesitura, toma partido maiormente polo bando portugués, é dicir, polo rei de Portugal contra o candidato a rei de Castela, Enrique II o Trastámara. En realidad, a maioría de Galicia, nese momento, tanto nobreza como cidades, que é o que temos máis datos, supoñemos que tamén as clases populares, son partidarias de que a coroa de Castela pase a ser controlada pola monarquía portuguesa. En cabeza ese bando mayoritario en Galicia pro Portugal, a familia dos Castro, que serán antecesores do que logo será o condado de Lemos, sobre todo Fernando Ruiz de Castro, o da guerra, aparece despois na documentación, que objetivamente falando busca o reencontro entre esa Galicia lucense e esa Galicia bracarense que tiñan ambas tantos séculos de historia en común. É un reencontro frustrado que demostra unha vez máis o que vimos sobre o que vimos insistindo unha e outra vez neste curso, é dicir, o carácter non solamente superestructural da estrutura monárquica dese momento e unhas fronteiras, en fin, que a separaban sumamente difusas, sino tamén o carácter inestable de esas superestructuras políticas da monarquía dese momento. Xa avanzado desde o punto de vista da historia medieval. Si houbera triunfado o Reino de Portugal no seu afán por controlar a coroa de Castela apoiado pola maioría de Galicia, pois hoxe non habería que explicar por que damos as clases en galego na Universidade de Santiago de Compostela, porque simplemente o idioma común vehicular, diríamos, na Península Ibérica sería o galego portugués, ¿no? Seguindo esa anticipación de Alfonso X o sabio usando o galego para na literatura do século XIII. Por lo tanto, pudo ser de outra maneira a historia. A verdad é que a crise de fondo que existía naquela sociedade baixo medieval, na coroa de Castela, no conxunto da Península Ibérica, no conxunto de Europa, favoreceu os bandos nobiliarios máis agresivos e, digamos, que a sociedade daquela época, ou, se queredes, as clases dirigentes daquela época, que son as que loitaban entre sí, arrastrando cada unha delas os seus propios sectores populares, preferiron unha solución, diríamos, reaccionaria, ¿no? De reacción, neste caso, ao Estado anterior e de resposta agresiva á crise económica, pretendendo unha supervivencia do sistema feudal que durou algo máis de un século, ¿no? O cual quer decir que en ese sentido, a historia lle deu a razón, polo menos, no plazo corto e medio.
Inmediatamente despois da victoria de Enrique o Trastámara se crea unha nova nobleza na coroa de Castela que estudiou Salvador de Mosó e tamén unha nova nobleza en Galicia que estudiou o padre García Oro, profesor da nosa universidade, xa xubilado, e donde Enrique II de Trastámara, fiel ao seu programa, digamos, pois provocou e apoiando os seus partidarios na guerra civil un cambio de nobreza da nobreza clásica de linaxes, en fin, que en moitos casos no caso principal dos castros entroncaba coa casa de Traba do século XII, etc. Cambiou esa nobreza por unha nobreza máis agresiva que refeudalizou a sociedade, no noso caso a sociedade galega, e atopou a resistencia de esa maioría social do Reino de Galicia, perdedora porque fora petrista, a apoiar ao candidato perdedor Pedro I de Portugal a coroa de Castela. Maioría social que crítica cos Trastámara, coa nova dinastía Trastámara, que se prolongará ata finais do século XV na coroa de Castela, e que comprobou, e neste caso non solamente as clases dirigentes, sino tamén as clases populares, os efectos de esa nova nobreza gran máis agresiva, que o primeiro que fixo foi apropiarse dos bens do patrimonio e dos vasalos pola vía de encomenda ou pola vía da forza da Igrexa galega, hasta o punto que García Oro decía que aproximadamente a mediados do século XV, no momento en que está a revolta irmandiña, a maioría dos mosteiros e das catedrais estaban controlados pola nobreza nova tramarista. A reacción contra esa reacción señorial, vala a redundancia, a reacción social contra esa nobreza máis agresiva será, pois un século despois, a revolta irmandiña de 1467. Bueno, decir, en todo caso, que o título Trastámara ten orixe en galego, da Casa dos Traba, no século XII, e será disputado entre os dous bandos na guerra civil Trastámara, que se chama precisamente entre o ano 66 e 69 do século XIV, para quedar definitivamente, non, pero vamos, no que queda, para o que quedou do século XIV en mans da dinastía vencedora de Enrique II, aunque logo foi recuperado por o Osorio no século XV. É dicir, que aquí vemos outra vez un reino social de Galicia, unha maioría social en Galicia, neste caso que perdedora da guerra civil pola coroa de Castela, pero moi, digamos, representativa de esa identidade nacional galega, que neste momento non solamente está plenamente formada, sino que sirve como cohesión, por exemplo, para un caso de guerra civil como o que estamos a falar. Galicia é realmente, durante toda a Edad Media, dende os suevos ata os reis católicos, un reino sin rei propio, é dicir, un reino social, non un reino producto dunha institucionalidade que, como vemos, pode ser moi efímera, ¿no? E para un período tan turbulento como un período, e tan longo como o período medieval, non sirve fácilmente, polo menos no caso noso,
de Galicia para definir un proceso de formación nacional. Galicia é un reino social, fundamentalmente, máis que un reino político, porque non tivo rei propio, sino que foi uno dos reinos que constituían a coroa, primeiro de Asturias, logo de León e logo de Castela. Salvo algúns episodios moi concretos donde, por circunstancias que en cada caso, en fin, se poden explicar, pois dispoñemos por un período breve de un rei de Galicia, como foi no século XI, o rei García, que polo testamento do seu pai lle toca gobernar o reino de Galicia, vamos, a parte do sur e a parte do norte, a outro irmán del lle toca o reino de León, o testamento, e a outro irmán o reino de Castela. Estos tres reinos que pois aparecen cada un con un rei diferente, se durará un tempo hasta que o rei de León e o rei de Castela vencen militarmente ao rei García de Galicia, e non só o reino de Galicia pasa a mans deles, sino que pasa de unha maneira partida, é dicir, que a parte da Galicia lucense pasa ao rei de León, e a parte da Galicia bracarense ao rei de Castela. O cual se veía xa que no século XI, aínda que a escisión de Portugal será no século seguinte, xa, unha vez máis, a distinción entre norte e sur, entre Galicia lucense e Galicia bracarense, pois está presente e sirve, neste caso, para unha partición máis do reino, onde en vez de tres reis quedarán dous reis, o de León e Castela. Isto logo se unifica como o reino de León e Castela, incluído Galicia, as dúas partes, ata a escisión no século a mediados do século XII do condado portugalense como reino de Portugal. Alto tuvemos un rei propio circunstancialmente durante un tempo moi breve. Se cadra ahora historiográficamente para recordarnos que o resto do tempo e a Edade Media da que estamos a falar durou 1000 anos, pois fomos un reino social, é dicir, un reino sin rei propio. A segunda vez que eso pasa é no século XII con Alfonso, o que será Alfonso Raimúndez, que será coroado na Catedral de Santiago polo arcebispo Selmire e por Pedro Froilaz de Traba como rei de Galicia, para ser logo o emperador de León, é dicir, o rei de León co título de emperador. Bueno, cando o fan rei tiña 7 anos, nada máis. E logo, 15 anos despois, como rei de Galicia, baixo o patrocinio de Selmire e de Pedro Froilán, pois pasa a rei de León, demostrándose que a monarquía galega, esa de durante eses anos, pois serviu de plataforma de novo para ocupar Galicia e a nobreza galega un lugar central no poder en León, no poder monárquico de León, que naturalmente era máis amplio que o propio, abranguía máis que o propio reino de Galicia. Seguimos coa tradición integracionista da que falaba Benito Diceto da Galicia lucense, porque a bracarense se separará pues a mediados dese mesmo século con Afonso Enríquez do reino de Galicia e, polo tanto, tamén da coroa de León e Castela. Castelao é, unha vez máis, Castelao, o fundador do nacionalismo galego, queixase sempre en Galiza, queixase
de esto, de que pudiendo ser Afonso Raimundo, pudiendo ser rey de Galicia, preferiu ser emperador en León. Celebra que non se saiba, e é certo, onde está a tumba de Selmire, porque traicionou a, en fin, unha idea contemporánea proyectada cara atrás do que tería que facer a nobreza galega naquel momento, consolidar o reino de Galicia, como logo fará Bracarense co reino de Portugal, e non seguir con unha tradición que se inicia a finais do século VI coa integración dos suevos dentro do Estado Visigodo, de ter influencia e predominio na corte dos centros de poder que se crearán despois durante a Reconquista, primeiro en Asturias, logo en León, logo en Castela. Entón, que pasa? Simplemente a tradición de esta nobleza lucense era esa, además resultou moi exitosa, porque despois de Alfonso VII viñeron Alfonso IX e Fernando II na segunda mitad do mesmo século XX, que están enterrados na Catedral de Santiago, que foron educados en Galicia, eran galegos e eles mesmos decidiron ser enterrados na Catedral de Santiago. É dicir, que Galicia, hasta o final de ese século, do século XII, conseguiu de novo ser predominante na coroa de León e Castela. O século XIII será moi distinto. Polo tanto, sempre fomos un reino sin rei propio que preferiu, polo menos no ámbito do convento lucense, que preferiu dominar o poder en Asturias, en León e en Toledo, que transformar o reino de Galicia nun rei propio reducido ao ámbito da Galicia medieval e renunciando, por tanto, á parte de Galaecia asturiana, castelán e portuguesa. No caso de Portugal non foi naturalmente unha decisión da Galicia lucense perder esa parte de territorio, sino que foi unha decisión exitosa do conde de Porto, vamos, no conde portugalense, o conde de Portugal, Afonso Ríquez, que se transformou en primer rei de Portugal e conseguiu crear outra, dentro da nacionalidade galego-portuguesa, crear outra dinastía e expandirse hacia o sur, etcétera, etcétera. O importante é isto, que ver claro que a identidade de Galicia neste momento é de tipo sociocultural, entronca co que foi a Galaecia castresa, romana, sueva, e no século XIII, na segunda partida da corte alfonsina, se nos recorda, no apartado, no capítulo correspondente ao reino e ao rei, de que son dúas cousas distintas. Unha cousa é o reino e outra cousa é o rei. É dicir, que o concepto social do rei diferenciado do concepto o concepto social do reino diferenciado do concepto político do rei están moi claros nas partidas. Galicia, xa dixemos, despois da toma de Poledo e de pasar o centro de poder de León a Castela, para que queda máis en retaguardia. Eu no libriño Mentalidade de Xusticiero e Xermandiño recordo como dende o século XIV Galicia quedou tan na retagarda que ata o momento da revolta en Mandiña se documenta a ausencia física do rei en Galicia durante máis dun século. É dicir, que nin viña por aquí. Pasamos de dominar en bastantes momentos a monarquía asturiana, de dominar a monarquía leonesa ata finais do século XII,
a ser, xa na baixa Edade Media, un reino que quedaba na retagarda, era xa unha parte menor, non mayoritaria do reino cristiano no occidental, e polo tanto o rei non viña nin de visita sabendo como era itinerante a súa administración e a súa corte na época medieval. Bueno, hasta último momento temos mostras documentais no século XV da permanencia no ámbito sociocultural, pero con manifestacións políticas en ocasións moi evidentes, como é a Guerra Trastámara, é dicir, a persistencia da nacionalidade galega ata o final do século XV, e solamente vou facer mención, porque requeriría unha lección aparte, por exemplo, esa Galicia nacional, ás veces controladora do poder monárquico, ás veces resistente ao poder monárquico ou aos poderes monárquicos que se crearon na periferia da antigua Galicia, é unha Galicia rebelde, non? Pero non só rebelde desde o punto de vista social, como se mostrará claramente na revolta irmandiña en 1467, sino tamén rebelde no plano político. Galicia perde o voto en corte xa con Enrique III, é dicir, durante xustamente despois de perder a Guerra Trastámara. É dicir, a dinastía Trastámara, a nobreza gañadora da Guerra Civil de 1366-1369 non perdona o petrismo de Galicia, a fidelidade de Galicia ao rei portugués, e retira a Galicia de unha representación directa nas cortes de Castela e León, que pasa a ser en 1425 representada por Zamora, e isto durará hasta o final da Edade Media. Aínda cando se forma a Santa Hermandad do Reino de Galicia, que será o instrumento institucional da revolta que chamamos hoxendía Irmandiña, pois aínda veñen representantes de Zamora para preparar os seus comezos, a difusión da Irmandade de Castela e León hacia Galicia, que foi moi difícil de conseguir, e que institucións que se crearon en 1467. Pois ben, ainda aparecían por aquí, representando nese caso a Irmandade de Castela e León, xente de persoeiros de Zamora. Ante esa perda do voto en cortes, desde do ano 1419, detectamos unha tendencia generalizada en Galicia de non pagar os pedidos e demais impostos do rei. Unha rebelión fiscal que se prolongou durante todo o século XV. En 1432, os procuradores galegos, os representantes das cidades, foron xurar o príncipe a Zamora. Zamora era o punto de conexión entre o reino de Galicia e a monarquía. E este tema non se resolveu máis que circunstancialmente nos prolegómenos da revolta irmandiña. Xoán Branco, o que sería o dirigente irmandiño máis coñecido e máis apoiado en toda Galicia irmandiña, un notario de Betanzos, sempre asiste ás cortes de Salamanca, e supoñemos que nese momento conversa con Enrique IV e consigue o permiso para estender as irmandades a Galicia, e podemos considerar esa presencia de Xoán Branco
representando a Galicia Social, las Cortes de Salamanca en 1465, como unha recuperación circunstancial do voto en Cortes. Por lo tanto, hai unha conflictividade coa monarquía no tema fiscal a causa do tema do voto en Cortes. Outro exemplo de como perdura non solamente ese efeito nacional na Galicia do século XV, sino esa conciencia do efeito nacional na Galicia do século XV. En 1466, por unha rebelión conxunta dos cabaleiros de Santiago e das cidades do arzobispado de Santiago contra o arzobispo Fonseca, este resulta perde o poder e resulta desterrado primeiro do arzobispado, logo do reino de Galicia. É dicir, el pasa primeiro a Redondela, que pertenecía a diócese de Tui, logo a Monsao, en Portugal, e finalmente a Salamanca. É dicir, que o reino de Galicia era, digamos, o límite, digamos, será o límite inmediatamente despois do poder irmandiño, e el que xa antes de que estalara, un ano antes de que estalara a revolta irmandiña, resulta descabalgado da mitra compostelana, el dá os pasos, primeiro Redondela, logo Monsao, logo Salamanca, de escapar do reino de Galicia, que ten, como vedes, un límite claro, polo menos desde o punto de vista social, incluindo, naturalmente, xa dixemos, a parte occidental de Asturias e a parte occidental do reino de León. En 1491, aí na documentación, aparece Villafranca do Bierzo, Villafranca del Bierzo, que está en o reino de Galicia, que é unha cita literal, polo tanto, o Bierzo pertencía a ese reino de Galicia entendido como reino social. A máxima expresión da nacionalidade galega, entendida así como un reino social, pero con as súas expresións políticas, será o período de poder independente en Galicia máis prolongado, que é o período irmandiño, que vai de 1467 a 1469, en que Galicia está gobernada pola Xunta Xeral do Reino de Galicia, que celebra 5 xuntanzas en diferentes cidades galegas durante eses 2 anos, e que, decindo actuar en nome dun rei que nunca pisara Galicia e que moitos non sabían ni siquiera o seu nome, que era o rei Enrique IV, o rei de Castela, con ese pretexto, fixéronse durante eses 2 anos, desplazado do poder e exiliados os máis recalcitrantes dos nobres, fixéronse os donos de Galicia, non solamente no sentido político de administrar justicia, de manter exércitos, de cobrar impostos para a Santa Armanda, sino tamén no sentido máis profundo de revolución social, de controlar as xurisdicións señoriais, todas elas, menos, en parte, dos mosteiros e en general, as igrexas, que formaban parte, ben actuando claramente no interior da estrutura irmandiña, como os coengos e algúns curas, ou ben dunha maneira, digamos, de participación máis pasiva, como os abades e os monses dos mosteiros. Entón, con todo eles tampouco lograron os señores eclesiásticos que os campesiños e, en general, os seus vasalos pagaran rentas durante o poder irmandiño, que foi o período de poder independente de Galicia, menos
menos coñecido. Eu fixe un traballo allá non sobre a orixe histórica da Xunta de Galicia, pero por algún motivo, pois sí, está na página web da Xunta de Galicia, etc., pero nunca oí ningún político ni ningún membro da Xunta que se fixera eco de estes orixes tan revolucionarios e tan remotos, baixo medievales, de ese órgano de representación política que compartimos non solamente en Galicia, tamén a Xunta do Principado de Asturias ten orixe nas irmandades baixo medievais e o mesmo a Xunta de Andalucía, ¿no? Non é nada sorprendente, o único distinto é que no caso de Galicia o poder irmandiño estaba orixinado nunha revolta social contra a nobreza trastamarista. Pero aquí estamos falando de identidade galega, é dicir, ese poder irmandiño é, na miña opinión, digamos, a manifestación da nacionalidade galega entendida como un fenómeno sociocultural con efectos políticos que podemos expoñer, presumir. Naturalmente, un efecto excepcional e transitorio. Durou dous anos, logo se restableceu brevemente o poder señorial durante 10 anos e inmediatamente, en 1480, co apoio popular, se formou a Audiencia de Galicia, que foi unha maneira de nacionalizar ou de renacionalizar desde o punto de vista do Estado moderno que estaba nacendo en ese momento, todas as atribucións esas de administrar justicia que no comezo da Edade Media foran delegadas por parte do rei aos diferentes señores. No, ahora, ao final da Edade Media, se produce todo o contrario. É dicir, o Estado moderno en construcción pois recupera esas tres atribucións, fiscal, militar e administración de justicia, constituindo o Estado moderno ante a incapacidade da clase feudal de manter o consenso social e, no caso de Galicia, ante o feito excepcional de unha revolta popular con apoio na pequena e media nobreza, na Iglesia e incluso do propio rei Enrique IV, pois logra impoñer a paz, a seguridade e o orden, dando o poder á Xunta Xeral do Reino de Galicia. Un poder na práctica independente, aunque na teoría se decía que actuaba no nome do rei, logo sabemos polas cartas que se cruzaban que aplicaban unha máxima moi medieval de obedecer pero non cumprir, sobre todo cando Enrique IV tratou de que a Santa Irmandade do Reino de Galicia respetara as fortalezas e as jurisdicións de aqueles nobres que eran minoría en Galicia que permanecían do seu lado na guerra civil, na outra guerra civil que de Enrique IV co príncipe Alfonso pola coroa de Castela iniciada uns anos antes da revolta irmandiña. Polo tanto, termina a Edade Media e temos na revolta irmandiña a expresión máxima de esa nacionalidade galega sociocultural con efectos políticos, e eu quero destacar dúas cousas. Como os protagonistas e os descendentes dos protagonistas que 60 anos despois falan no peito de Tavera Fonseca da revolta que fixeron en 1467, algúns porque foron protagonistas directos, outras porque nas súas propias familias ou por relacións de vecindade pois tiveron acceso a esa tradición oral irmandiña que se creou a partir de 1467, unha tradición onde baseada no carácter lexítimo, xusticieiro e, sobre todo, victorioso da revolta de 1467, que é unha das revoltas paradigmáticas que explican, en general, na historia de Europa a transición da Edade Media á Edade Moderna entre os finais do século XV e comezo do século XVI. Por lo tanto, temos a voz dos propios protagonistas e dos seus descendentes para poder e a información
que dan sobre como se desenvolveu a revolta irmandiña e as súas manifestacións institucionais, sobre todo as asuntas xerais do reino irmandiño. Entón, por eles sabemos os límites de ese reino social de Galicia, de esa nacionalidade galega, ao susto nas décadas finais da Edade Media, e sabemos tamén como reivindicaban a súa propia nacionalidade galega no preito Tavera Fonseca. O ámbito, como era de esperar, xa corresponde cos datos que din anteriormente, pero ahora vamos a verlo desde o punto de vista da revolta social. Por exemplo, da parte occidental de Asturias todavía viñeron fidalgos do asturianos que truxo Pedro Osorio para un dos capitáns irmandiños importantes para participar na batalla final entre as tropas señoreais e as tropas irmandiñas en Valmalixe, nas cercanías de Santiago de Compostela. Por lo tanto, está activo ese límite, digamos, oriental do Reino de Galicia, que incluía esa parte de Asturias, na que aínda hoxendía pues, se fala galego, non sei se na mesma medida que no Bierzo, pero o recordo do pasado galego está vivo. Na parte de León, obviamente, o Bierzo é parte activa da revolta irmandiña, e unha das grandes fortalezas que protagoniza a insurrección irmandiña desde un punto de vista negativo, é dicir, unha das grandes fortalezas cuso derrocamento foi importante no momento inicial da victoria insurreccional dos irmandiños é o castelo de Ponferrada, que derroca despois de perseguir ao conde de Lemos dende Lugo ata Ponferrada, o maior exército irmandiño que se formou no comenzo da revolta, no ano 1467, donde participan pois os vasalos, ex vasalos do conde de Lemos, en terra de Lemos, pero xente de toda Galicia tamén, porque decían que era moi importante, con razón, que derrotar al conde de Lemos era moi importante para a victoria da Santa Irmandade do Reino de Galicia en 1467. Estos son os que crearon esa frase que correu de voz en voz en toda Galicia representando a revolta, que os gorrións corrían tras os falcóns. E Pasco da Ponte di que o conde de Lemos, Pedro Álvarez de Osorio, era a luz dos señores de Galicia. A máis entroncaba, non era nobreza tastámara, entroncaba coa bella nobreza dos castros, e, por tanto, era a casa señorial, os Lemos, que tiña máis prestixio na nobreza galega, gañado ao longo dos anos, das décadas e dos séculos, pola súa liñaxe, non pola forza, como outro, como Pedro Madruga, Pardo do Cero, o propio Sandrade, e outro. Por lo tanto, é moi importante, as batallas que se dan no Bierzo son moi importantes para o triunfo da revolta irmandiña. O Bierzo, por lo tanto, estaba nesa fronteira difusa entre o Reino de Galicia e o Reino de León, porque as fronteiras medievais hasta a época moderna serán sempre difusas. Entón, o conde de Lemos intenta, en último extremo, unha maniobra para tratar, antes de ser derrotado por os irmandiños, unha maniobra para intentar evitar a caída do Bierzo nas mans dos irmandiños. E aproveita as súas relacións coa a Irmandade de León, e trata de que a Irmandade de León obrigue aos do Bierzo a situarse baixo a súa jurisdicción e abandonar a Irmandade
do Reino de Galicia que estaba nunha actitude insurreccional. Non o consigue, o Bierzo, pola súa propia dinámica interna, desenvolveu todo o proceso de creación de irmandades, que inmediatamente buscaron ter o control das fortalezas cada quen na súa jurisdicción, e na medida que se foron resistindo, pasaron de ese control ao derrocamento de estas fortalezas. Por lo tanto, temos moi claro que ao final da Edade Media non só a parte occidental de Asturias, sino que a parte occidental de León, o Bierzo, que tamén estaba dentro do Reino Social de Galicia, igual que estaba tamén dentro do Reino Cultural de Galicia, ¿no? polo uso de galego, que ainda quedan reminiscencias hoxendía no Bierzo, e que naturalmente debería de ser moito máis, debería estar moito máis extendido no século XV. Sabemos unha cita de como se entendía que Villafranca do Bierzo estaba no Reino de Galicia, e tamén hai unha crónica, non recordo en cal dela, que se comentaba no século XV, a finais do século XV, que Fernando o Católico vai con as súas tropas a cercanías de Galicia por os conflitos que tiñan con de Lemos. Entón, ao chegar a Ponferrada, din que chega á porta de Galicia. Eso é o que diría a crónica, que estaba na Ponferrada e a porta de Galicia, e as portas das casas forman parte das casas. Naturalmente, tanto o Bierzo, igual que occidente de Asturias, estaba dentro do Reino Social e do Reino Cultural de Galicia, e logo dentro das competencias territoriales da Xunta Xeral do Reino de Galicia, no que naturalmente damos por feito que participaron diputados e outros representantes do Bierzo. No sur aparece a grande novedade, é dicir, a revolta se detén no río Miño. Eu me pregunto si cantos precedentes ten isto, é dicir, habría que estudiar a conflictividade social anterior á revolta irmandiña. Eu no que na documentación que coñezo non recordo que houbera conflictividade simultánea aos dous lados da fronteira, tendo en conta de que señores de Galicia tiñan vasalos e jurisdicións no que era o Reino de Portugal, no norte de Portugal, e viceversa. Pero o que é seguro é que o derrocamento de fortalezas, que é a obra máis visible e máis contundente e máis determinante da revolta irmandiña, pois non traspasa as fronteiras do río Miño. Nun traballo eu estudiei o tema da fronteira galego-portuguesa na Edade Media, e como a finais do século XV nos atopamos a unha fronteira máis clara que anteriormente. Na guerra de sucesión pola coroa de Castela de 1476, da que falaremos despois, pois resulta que encabezaba o bando portugués, neste caso Pedro Madruga, e se enfrenta despois da súa derrota nunha batalla co bando isabelino, co bando dos reis católicos, que estaba dirigido polo arcebispo Fonseca en Galicia, e se insultan, según Vasco da Ponte, se insultan. Eso é un dato moi moderno, moi escasamente medieval. Os galegos chaman os portugueses cebosos, cabrones, e os portugueses chaman aos da Galicia lucense ladrones gallegos ladrones. Bueno, en galego, todo. O que pasa que no recuento das casas antiguas do Reino de Galicia, Vasco da Ponte, traduce todo ao castelán. Entón, o digo, polo tanto,
Es muy sorprendente porque no se trata, se trata de pititos en, nacionales, ¿no? Parece, esa, parece como si en ese momento era máis o que separaba que o que unía a galegos e portugueses. Es, eso hacia mil, cara 1476, por lo tanto, pues 10 anos aproximadamente despois da revolta irmandiña. Es decir, unha proba de que a diferencia política, superestructural, estatal entre Galicia, pertencente á Coroa de Castela, e Portugal, parece xa que efectiva, é a finais do século XV e é algo que logo irá máis no século XVI, naturalmente, unha vez que se consolida como Estados modernos, con unha administración, con unha capacidade de control de fronteiras, tanto no lado portugués como no lado de Castela, non? No, que, no estado monárquico que estaba integrado o reino de Galicia. Por lo tanto, a novedade nese momento non está hacia o leste, senón está cara ao sur. O ámbito de, da revolta social irmandiña nos dá o ámbito da nacionalidade galega nese momento, onde tres séculos despois da escisión de Portugal vemos que a fronteira é efectiva. Hasta ese momento non foi como demostra, como se demostra por moitos datos, ¿no? Estamos á nas portas da modernidade. Os irmandiños, por lo tanto, decía que aparte do ámbito de actuación falaríamos de como eles reivindican a nacionalidade galega. Obviamente este término nos usa, aparece ás veces a palabra nación, pero para decir de onde ven un, nada máis. Non ten, non ten un, non responde a unha nación política, non? Entón, en general, a definición que fa a tradición oral xenerada por os propios protagonistas irmandiños describe o levantamento como, como isto, como levantamento da xente común do reino de Galicia a través da Santa Irmandade contra señores cabaleiros de prelados. O sea, que o protagonista non é, non se refire solo ao reino de Galicia, sino que o protagonista é social, é dicir, é a xente común do reino de Galicia. Logo sabemos sobradamente que sendo eso, constituindo a xente común, as clases populares, a maioría, non solamente desde o punto de vista da base social da revolta irmandiña, sino a maioría dos cargos da revolta irmandiña, diputados, alcaldes, cuadrilleros, incluso, probablemente, incluso con capitáns, ainda que solo temos o dato de un capitán labrego da zona da Ulla, Bartolo de Freiría, e son, claro, moito máis famosos capitáns fidalgos, os cabaleiros, Pedro Sobrio, Diego de Lemos, Alonso de Lazo, López Pérez Mariño de Lubeira, Díaz, os Díaz Teixeiros, e outros. Pero bueno, de todas maneiras, as testimuñas o que resaltan é o protagonismo social no levantamento dentro dos límites do reino de Galicia. Eles entendían que a xente común constituía o reino de Galicia. Para nós, a nacionalidade galega frente a unha oligarquía feudal que acusada de traidores, ademais, como veremos agora. Eu titulei un dos meus libros sobre o tema irmandiño, Viva el Rei, porque era o único lema que está documentado da revolta irmandiña e o berraban pues, cando asaltaban e derrocaban as fortalezas. Eso, bueno, pon bastante en aprietos ao propio nacionalismo, non? Porque claro, facer unha revolución social que todos admiramos, porque foi a única revolución que houve na historia de Galicia, era a máis exitosa, e ao mesmo tempo decir, berrar viva el rei, pois parece contradictorio, pero é un paradoxo máis que nos sitúa no século XV, non
na época da monarquía absoluta e menos aínda na época contemporánea, ni siquiera actual. O que tiñan a cabeza os que oraban viva el rei era, non sabían a maior parte deles de que rei se trataba. O sei porque sou, os inventei, os estudiei. Solo unha pequena minoría ilustrada sabía que era o rei Don Enrique. O de cuarto lo puse en moros, lo puse a historiografía despois. Entón, tiñan na súa cabeza, na súa mentalidade colectiva, a idea de un rei imaginario e justicieiro, porque os apoiou na revolta contra os cabaleiros, contra os cabaleiros malfeitores, contra os señores do reino, porque casualmente, entre comillas, resulta que Enrique IV estaba en guerra civil coa nobreza de Castela, pola coroa de Castela, unha vez máis, a nobreza de Castela levantara contra o rei, a seu irmán pequeno, o príncipe Alfonso, etc. E entón, Enrique IV sabía que a Santa Irmandad do Reino de Galicia era legitimista, apoyaba políticamente a guerra civil, ainda que en Galicia non hubo batallas de esa guerra civil, todas foron unha meseta, es decir, en Castela, etc. E, sin embargo, sabía que esa nobreza derrotada por los irmandiños, na súa maior parte, era partidaria do príncipe Alfonso, que, digamos, mutatis mutantis, representaba o que representou un século antes Enrique II, a nobreza máis reaccionaria, neste caso, nas portas da modernidade. Gañou Enrique IV, gracias tamén ao apoio popular que tivo en Galicia e tamén noutros lugares da coroa de Castela, e ele, para manter ese apoio da maioría galega que representada na Xunta Xeral do Reino de Galicia, pois primeiro permitiu que se formaran a Irmandade e logo, aínda con moitas dúbidas, o 6 de xullo de 1467 autorizou e deu por vos todos os derrocamentos que fixeran de fortalezas que fixeran os irmandiños e pediu aos alcaides das que se resistían que as deixaran nas mans da Santa Irmandade no seu nome. Ese apoio pois simplemente foi definitivo para que no imaginario irmandiño bulira esa anduvera esa idea do rei justiciero que mandaba cartas a Galicia que se leían en asamblea apoyando a revolta irmandiña, vamos, a Santa Irmandade do Reino, vamos, como Juan Carlos o día 23, por facer un paréntesis actual, onde queda Juan Carlos e onde queda o 23, verdad? Os irmandiños chamaban a nobreza galega traidores ao rei e fixeron a revolución social coa bandeira dunha monarquía que estaba pois no fío da navalla, claro, porque gañou a guerra civil Enrique IV, pero puido perderla. E entón, eles xogaron ese papel porque, a súa vez, Enrique IV, eu lle chamo rei irmandiño, etc., aínda que logo acabamos de descubrir, por un análisis de ADN, que o seu irmán pequeno, o príncipe Alfonso, non morreu pola peste, senón que morreu envenenado, se acaba de descubrir, é dicir, gañou a guerra civil tamén con malas mañas, ¿no? Pero, sin embargo, tocante a Galicia, pois apoiou aquí unha revolta que él e os nobres máis cercanos a él de Galicia, como Álvaro Pérez Osorio, Marqués de Astorga e outros, ¿no? Pero por conveniencia política e tamén porque non podía facer outra cousa, porque en plena guerra civil ninguén controlaba nada, é dicir, cada bando tiña as súas zonas de influencia. E Enrique IV tiña, con razón, a Galicia como unha zona de influencia directa del, pero tampouco controlaba
sino que a Santa Hermandade y a Xunta Xeral do Reino de Galicia da Santa Hermandade facía naturalmente o que quería. Non consultou un correio do Orzamento de Fortaleza, sino que foron aprobadas polo rei a todo o pasado, como un feito consumado, digamos, como un mal menor. Por lo tanto, temos aquí algo que é moi perturbador para un nacionalismo contemporáneo, ¿no? Porque o nacionalismo que nace no século XIX é un nacionalismo que vai contra un Estado central, ¿no? Pero aquí atopamos un Estado central, como sempre, unha superestructura con un poder feble, etc., que apoia por conveniencia política e porque non ten máis remedio un momento de vacío poder provocado por unha guerra civil, pois unha revolta social que logo, de todas as maneiras, demostraron os cambios que en ese momento se estaban producindo en toda Europa, que tiña o vento da historia ao seu favor, porque estábamos nun momento de pasar un feudalismo medieval, duro, con unha nobreza refeudalizadora, moi agresiva, moi violenta, no caso de Galicia, a Galicia dos Pazos, a época do antigo réxime, que naturalmente eso foi visto polas xeneracións coetáneas con esos xeitos e protagonistas dos xeitos como unha gran victoria. Daí que desde Castelao, por un lado, a tradición galeguista rinde pleitesía ao feito irmandiño como un feito importante na historia de Galicia, eso ven desde Viceto e desde Murrías, xa? Pero ao mesmo tempo Castelao tamén se queixa da desaparición de esa clase dirigente señorial a que se lle podía atribuir pois un papel dirigente na nacionalidade de galega, o cal foi certo na plena Edade Media, pero non na baixa Edade Media, onde, como pasa nos períodos de crise, pois é o que hoxe diríamos a sociedade civil quen toma o poder e desplaza a unha clase feudal que dominaba pola coacción e a violencia gracias a un sistema de fortalezas e que perdera, que é o máis importante, todo o consenso social, o apoio da Igrexa, que foron as súas primeiras víctimas, e o apoio do propio rei, porque traicionaron ao rei legítimo, Enrique IV, na guerra civil. Por tanto, a historia por diante de calquera presuicio que moitas veces nacen por o desplazamento do presente ao pasado de situacións e de estrategias que non teñen moito sentido, ¿no? Que teñen as estrategias do nacionalismo periférico contra os estados centralistas ten sentido no século XIX, cando nace, ¿no? Pero non ten sentido nunha época tardo medieval onde o Estado estaba no ar, ¿no? E era débil e en plena guerra civil e os insurrectos lograron co apoio das clases medias e da Igrexa daquel momento ninguén podía soportar máis, digamos, a oligarquía feudal e lograron, pois, naturalmente facerse co poder político daquel momento, polo menos hasta a Audiencia de Galicia e de maneira que terminamos a época medieval pues, de unha maneira triunfal, porque realmente eu defendo, se venho defendendo desde hai anos, que a modernidade en Galicia non empeza coa visita dos reis católicos nos anos 80 do século XV, sino coa revolta irmandiña nos anos 60 do século 20 anos antes, nos anos 60 do século XV, que serviu de exemplo de como facer justicia, de como garantir a paz, de como garantir a seguridade do reino para os propios reis católicos na súa primeira
na súa primeira fase. Ben, o último, a pesar deso, ainda houve un último intento de reunificar a Galicia lucense, a Galicia bracarense, posterior á revolta irmandiña, 10 anos despois da revolta irmandiña, xa fixen mención, ten lugar outra guerra de sucesión pola coroa de Castela, pois un século despois da guerra Trastámara, polo tanto, non? E outra vez con Portugal actuando para intentar controlar, como nos anos 1366 e 1369, a coroa de Castela. Outra vez estivemos a punto de que nun momento xa, a finais do século XV, onde en toda Europa se estaba poñendo de actualidade a necesidade de crear estados modernos cun unha amplia base territorial, neste caso naturalmente peninsular, porque os condicionamentos xeográficos justificaban un estado na península ibérica, e entón este estado se fixo mediante unha alianza entre a coroa de Castela e a coroa de Aragón, como todos sabemos, entre Isabel I de Castela e Fernando de Aragón, os reis católicos, pero estuvo a punto de ser resultado esa unificación institucional das diferentes coroas peninsulares, estuvo a punto de ser resultado dunha alianza entre a coroa de Portugal e a coroa de Castela, onde despois non saberíamos, é moi difícil saber si a coroa de Aragón e polo tanto Cataluña quedaría como despois quedou Portugal, pois allá o do resto da península, ou se integraría xunto con Castela Portugal nun estado moderno único. Non o sabemos porque finalmente, unha vez máis, o bando portugués foi a última, xa perdeu na época medieval, perdeu a guerra civil que se produxo despois da morte en 1474 de Enrique IV. A guerra neste caso foi a guerra interna, a guerra civil foi entre Isabel de Castela, irmán de Enrique IV, e Alfonso V de Portugal, que casou coa filla Xoana de Enrique IV. Vale? Chamada Beltranesa, porque decíase na corte que era, non era filla de don Enrique, sino do seu galido, Beltrán de la Cueva, e parece moi probablemente, igual que máis que probable, que según Gregorio Marañón mesmo, que o propio Enrique IV era homosexual, ¿no? Entonces, entre Alfonso V de Portugal e Isabel I de Castela, é a que me referín antes, porque o bando portugués estaba dirixido por Pedro Madruga, xa dicen, e o bando de Isabel la Católica, mayoritario, na nobreza, nas cidades, etc., estaba dirixido polo arcebispo Fonseca. Esos 3 anos de guerra civil pues, foron pues, outro intento tardío, inútil, se queredes, moi a finais do século XV, moi a finais da Edade Media, de recuperar a unidade institucional da nacionalidade galego-portuguesa, ¿no? Outra oportunidade perdida, e foi a última, non houve máis, de que o idioma común peninsular, ou polo menos do occidente peninsular, pois fora o galego portugués. Pedro Madruga, que foi un dos líderes da reacción anti-irmandiña, o máis bruto probablemente, pero o máis inteligente tamén, porque él, así como
que era muy cruel, cos cabaleiros que vencidos e lle cortaba o pescoce. Sin embargo, pavoneábase moito das victorias irmandiñas, según Vasco da Ponte, exagerando sempre o papel de Pedro Madruga. Sin embargo, él, como o resto dos señores, non reprimiron os irmandiños despois das victorias militares que tiveron en Campais en 1469, senón que buscaron refacer o pacto social con eles. Non lle quedaba máis remedio. Tanto Pardo de Cela, según unha testemunha do preto de la Fonseca, lle dixo ao conde de Lemos, lle dixo que enchera os carballos cos seus vasalos, lle dixo que él non había de comer dos carballos. E, por lo tanto, non hai nin un solo dato, ni siquiera, bueno, por a parte do conde de Lemos, tuvo no Bierzo un contencioso con un fidalgo que mandou a justiciar, pero y que fora irmandiño, pero me parece máis que unha cuestión personal que outra cousa, que eso que estamos da represión dos que gobernan cando hai unha revolta, do que estamos moi acostumbrados por épocas posteriores, é dicir, pola época moderna e pola época contemporánea. Tampouco pola parte de Pedro Madruga hai ningún dato, nin dos Andrade, nin dos Moscosos, nin ningún outro, simplemente porque fora tan irresistible a revolta irmandiña que non podía facer nada máis que tratar de adaptarse, uns con máis coacción e outros, como o arzobispo Fonseca, con máis mão esquerda aos novos tempos do poder señorial reconstruído despois da revolta irmandiña, que durou escasamente 10 anos, porque a Audiencia Nacional creada na Coruña por reis católicos empezou a revisar todas as rentas feudais, etc., e a cumplir dende enriba moitas das reivindicacións que os irmandiños puseron en práctica durante os 2 anos do seu poder, 1467-1469. É curioso este Pedro Madruga, porque a casa de Souto Maior sempre tivo intereses en Portugal, sempre, como todos os señoríos laicos e eclesiásticos do sur de Galicia. Sin embargo, por exemplo, en 1467, o 20 de abril, formada xa a Santa Irmandade do Reino de Galicia, aínda non empezaran os derrocamentos, pois sempre con estas maniobras, como a que fixo o conde de Lemos, pois Álvaro de Souto Maior, irmán maior de Pedro Madruga, que era a cabeza visible da casa de Souto Maior, el morreu en 1468 estando ocupado Tui e cercado polos irmandiños. Pero antes de morrer dixo que se cedera a cidade a Santa Irmandade. Foi a resistencia máis longa ao poder irmandiño que houve. Pero bueno, Álvaro de Souto Maior intenta apoyarse na Santa Irmandade de Ourense contra a Santa Irmandade de Pontevedra, Tui e Bayona, e consigue que os de Ourense, polas contactos que el tiña ali, en Ourense además é moi coñecido que hai unha fracción conservadora forte na capital da diócesis, unha fracción conservadora forte na Santa Irmandade. Bueno, supoño que por esa vía Álvaro Souto Maior conseguiu unha carta para que, como facían tamén os amigos de Enrique IV, para que a Santa Irmandade, neste caso de Pontevedra, Tui e Bayona, pois respetar as fortalezas de Álvaro de Souto Maior. A Santa Irmandade non respeta ni siquiera as fortalezas dos seus propios dirigentes. Algún deles, por exemplo, Sueiro de Noverol, comendador de Porto Marín, que derrocaron, supoño, pois seu asentamento, a súa fortaleza, porque non había que guisar un ampé, porque eran todas eras niños nidos, en castelán, niños de malfeitores. Tocaron o Souto Maior, é interesante porque no documento, seguro que participou en a redacción do documento dos irmandiños de Ourense, solicitando que os de Pontevedra, Tui e Bayona respetaran a fortaleza
de Álvaro Fuente Mayor, ainda non empezaran os derrocamentos, pues dicen que as fortalezas del di, porque él era tamén irmão, porque a nobreza, nun principio, unha parte importante da nobreza galega se meteu na Santa Hermandad no comezo, porque estaba apoiada polo rei e querían estar a ben co propio rei, etc. Algúns deles xogando a dous bandos, ¿no? Na Guerra Civil, pero bueno, nese caso se daban conta que eso era un movimento moi forte, que tiña un apoio social moi maioritario Galiza, se meteron. Empezaron a ter problemas, cando a Hermandad decidiu, seguramente por amplio consenso, en todas as xuntanzas locais e generales, e tamén provinciais, que eran naquel momento as diócesis, decidiu primeiro controlar e logo derrocar a fortaleza. Entón, trataron de defender as súas. Álvaro Sotomayor, en seu documento, dice que eu son tamén irmão, tamén estou na Santa Hermandad, pero aquí nos interesa porque di outra cousa, que a miñas fortalezas, bueno, decían os irmandiños que as fortalezas de Álvaro Sotomayor son para defensa do reino en cuanto están, son esenciais para a defensa do reino en canto están no extremo do reino, decir, no sur de Galicia. Outro dato máis de que nese momento o reino de Galicia chegaba ata o Miño, sabe onde está o castelo de Sotomayor. Ben, entonces, que quere decir? Que confirma o ámbito da nacionalidade galega nese momento, xa que distanciada, máis distanciada que no século XII, XIII, XIV, incluso do reino de Portugal, e ademais dice que son esenciales para defender o reino de Galicia de quen? Dos portugueses. O sea, outra demostración de que nese momento a fronteira existe. E dan por feito que é necesario ter fortaleza na fronteira, un típico do que será a Galicia moderna, as relacións modernas entre Galicia e Portugal. Pero bueno, nos vemos aquí un Álvaro de Sotomayor moi galego, non? Lucense, pouco. Será cando el morre no ano 68, Pedro Madruga, irmán bastardo, accede á xefatura da casa de Sotomayor, co cometido, nada fácil, naturalmente, de recuperar o castelo, bueno, o lugar onde estuvo o castelo e a xurisdición da casa de Sotomayor. Aí prodúcese un cambio de xefatura nas casas nobiliarias galegas e acceden a esas xefaturas de esas casas derrotadas, a maior parte deles exiliados, algúns que se levaban mellor coa irmandad no exilio interior en Galicia, pois sufre uns cambios na súa dirixencia. Son xente nova, como Pedro Madruga, os que se fan cargo, neste caso, da casa de Sotomayor, xa utilizando a fondo o apoio de Portugal. Porque el refúxiase en Portugal, despois da revolta irmandiña, el ven con un exército desde Portugal, con apoio, porque estaba casado con unha portuguesa, co apoio do seu sogro, ven con un exército portugués para tratar de desbaratar, como decían eles, a Santa Hermandad, e se xunta nas cercanías de Santiago con o arzobispo Fonseca, que viña de Salamanca, e co conde de Lemos, que viña de León, ¿no? Bueno, o conde de Lemos non chegara a Valmalise, el tiña bastante con controlar o que era a diócese de Tui e de, perdón, de Lugo e de Mondoñedo. Ali xúntase os dous exércitos, o que viña de Salamanca con Fonseca e o que viña de Portugal con Pedro Madruga. E el, polo tanto, permanece durante tempo con os portugueses pagados, non por el, que non tiña medio ningún, porque os señores quedaron, como decía Rui Vázquez, un cura irmandiño, sin terras e sin vasalos, decía él, desnudos, como chegaron ao mundo. E iso que quer decir? Que non tiñan nada, necesitaban o apoio exterior, todos necesitan o apoio exterior para organizar os exércitos da contrarrevolta que chega a Galicia en 1469. E o feito de que veña cun exército portugués, pois digamos que completa o argumento que estamos facendo e explica como o límite do reino irmandiño de Galicia non transcendía o Miño, ao contrario,
É dicir, o norte de Portugal serviu para organizar un dos exércitos da contrarrevolta que logran desbaratar nas batallas campais aos exércitos, irmandiños. E el 10 anos despois, cando estala a Guerra Civil pola Coroa de Castela, que é interna na Coroa de Castela, pero realmente o protagonista polo bando contrario de Isabela Católica é o rei de Portugal, que estaba casado coa filla que se supoñía bastarda do rei Enrique, Xoana a Beltranesa, que ademais, se non me equivoco, é un apodo que ven da época, xa, porque estaba moi corrido na corte, etc., pois a impotencia de Enrique IV. Eu penso que Gregorio Marañón estudiou iso que máis se trataba de un caso de homosexualidade. Entón, aí se produce un cambio importante, é dicir, que a estar un límite no río Miño da revolta irmandiña, pois simplemente significaba que a estrategia de Álvaro de Souto Mayor de facerse valer coas súas fortalezas de defensor do Reino de Galicia non deu resultado, e para recuperar o poder da Casa de Souto Mayor, o seu irmán, o novo xefe da Casa de Souto Mayor, Pedro Álvaro de Souto Mayor, Pedro Madruga, pois, se compromete co rei de Portugal, e 10 anos despois organiza o bando portugués en Galicia contra os fonsecanos e Isabel a Católica. De feito, ele era conde de Camiña, se coñece tamén por ese título, que é certo. Tamén, él decía que era vizconde de Tui, pero se sabe que Enrique IV, antes de morrer en 1474, pois non o fixera conde de Tui, era falso ese título. Bueno, aí frustrouse definitivamente a posibilidad de unha reunificación da nacionalidade galego-portuguesa nun mismo ámbito institucional, nun mismo ámbito político, nun mismo ámbito monárquico, é dicir, como parte da mesma coroa. Xa non sei se dentro dunha coroa de Castela e Portugal, xa non sei se permanecería a división entre o norte de Portugal e a Galicia lucense, entre a Galicia lucense e a Galicia bracarense. Supoño que non, que se reunificaría, pero sempre a maneira dos lucenses, sempre controlando o poder monárquico Castela. Castela, desde moi pronto, se aparece como digamos, primeiro un condado, logo como un reino estratégico para o control da Península Ibérica. E se demostrará que sin a Coroa de Castela non, obviamente, non se forma un Estado unificado, un Estado moderno na Península Ibérica, como así foi, e iso que nos souberon ver con máis claridade, foron os catalán, non? E Fernando Católico, que ademais era un dos exemplos máis queridos por Maquiavelo no Príncipe Moderno, é dicir, era un personaxe da modernidade total, nese sentido, máis incluso que a súa muller Isabel, que claro, que é a que nos coñe máis de cerca, porque sendo a reina de Castela, claro, tiña mando sobre o reino de Galicia. Polo tanto, eu creo que Pedro Madruga foi, desde o punto de vista nobreza, o último representante dunha posible da nacionalidade galego-portuguesa, non? Xa desde unha óptica integracionista máis que separatista, porque o momento final da Edade Media é un momento de formación de grandes estados territoriales, non de escisións, non? En fin, por eso a mí xa non deixa de sorprenderme que no debate interno no galeguismo ou nacionalismo sobre o reino de Galicia, un debate parecido que hai sobre o celtismo para a época prehistórica e antiga, pois ese debate sobre o reino de Galicia
pois non deixa de sorprenderme que influídos por Viceto e máis por Viceto que por Murguía, pois se busque o símbolo de esa nobreza baixo medieval en Pardo de Cela, por feito obvio de que foi degolado polos reis católicos, pero non porque fora un defensor do reino de Galicia, sino simplemente porque fora un cabaleiro malfeitor, no príncipe da Fonseca é evidente que esa imaxe que tiña en todo Galicia, que molestara o poder real, a igrexa, as cidades e aos seus vasalos, porque en definitiva era un advenedizo na nobreza, hábil e tamén violento, porque foi, insisto, o único que pediu represión contra os irmandiños, máis violento do punto de vista social que o propio Pedro Madruga. Entón nunca entendín ben porque se escolle eso como símbolo e non a Pedro Madruga. Eso nunha conferencia que día allá no Salón Pontevedra sobre Pedro Madruga, que desgraciadamente non había con estos artiluxios como agora, e, por lo tanto, non me queda máis que un esquema, porque eso non cheguei a redactarlo como nunca máis se usa, lles decía a asociación que me invitou, que era, se movía no ámbito galeguista, claro, eles estaban de acordo comigo, estábamos en Pontevedra, ¿no? De por que non se busca como referencia un Pedro Madruga que defendeu o bando portugués e que nun momento en que si eso hubiera tido éxito hubiera facilitado probablemente a reunificación da Galicia do Sur e da Galicia do Norte, nun reino máis que tivera xurisdición en todo o ámbito de fala e de escrita galega. Pero, en fin, isto o fan de todas as maneiras, o de defender a opción, a opción de reunificarse con Portugal máis que continuar coa opción de reunificarse con León e Castela, que é a idea que meu amigo metido ahora historiador, en fin, con libros de éxito como Camilo Nogueira, que defende que en realidad non hubo reino de Asturias y de León, que era reino de Galicia, basándose nos datos aos que fixo referencia do carácter galego, sobre todo no século XII y dos reis de León y antes da influencia predominante da nobreza galega na corte de Oviedo y na corte de León. Eso é unha opción, e outra opción é recuperar as raíces medievais que fixeron galego-portuguesas, que fixeron construir unha nacionalidade con unha lingua e con unha cultura, cousa que, en alguna medida, si o fan os lusistas no ámbito lingüístico actuais e o independentismo galego non coincido en outras cousas, pero sin isto de reivindicar a unos lazos históricos co norte de Portugal, que ahora teñen, neste momento, tanto que se acabaron as fronteiras entre Galicia e Portugal, entre Portugal e España, por estar ambos estados na Unión Europea, que hoxe en día esa reivindicación de ese pasado común medieval, etc., pois está representado naturalmente pola Euroversión, ¿no? Que dirixe neste momento meu colega de xeografía e amigo Rubén Lois. Bueno, finalizo xa. Queda por dar un dato chamativo, pero antes vou falar dos reis católicos, porque ven a tono falar dos reis católicos para este tema de que pasa co idioma a finais da Edade Media. Sigue sendo Galicia un país prácticamente monolingüe na fala e na escrita, pero se dá unha influencia do castelán
que, como explica Ferro Couselo en ese articulinho valioso sobre por qué, máis ou menos, non é literal, por que os escribanos gallegos empezaron a escribir en castellano, onde explica que simplemente nese primeiro momento do reinado dos reis católicos, o que está pasando xa se nota na segunda mitad do século XV. O que pasa simplemente é que aparecen xa cada vez máis arcebispos e bispos de originarios de Castela, e tamén cas máis influencia portuguesa, por exemplo, na casa de Souto Maior, pero española, castelá, no caso de outras casas señoriais. Explicamos como Conde de Lemos realmente tiña o seu señorío repartido entre León e Galicia, claro, entre León e Obiáctico, que desde o punto de vista social e histórico forma parte do reino de Galicia en ese momento, ¿no? Pero de todas as maneiras se dá esa doble influencia, rotas as relacións con Portugal no momento dos reis católicos, naturalmente se facilita a influencia do castelán, que non se impón por decreto hasta Borbón, realmente, o decreto de Nova Planta, no século XVIII, Felipe V, en adiante. É dicir, que durante moito tempo eso é un fenómeno que vai por esa vía de influencia social. Tamén é moi importante cando os mosteiros galegos pasan a depender de sedes que están en Castela, fora de Galicia, e se produce, por lo tanto, un fenómeno de castelanización que fará que o galego pase de novo a ser unha fala xa no século XVI. Atopei un episcolosio, un listado da Igrexa de Santiago, un listado de bispos, de arcebispos, en este caso, de Igrexa de Santiago, escrito a principio do século XVI, donde aparecen en galego unas pequeñas recestas, una pequeña biografía, referencia de cada uno de los arzobispos desde 1464 hasta 1507. El autor distingue los arzobispos galegos dos non galegos. Entre os non galegos está Rodrigo de Luna e están os dos Fonseca, Sofai e o fillo. E ademais é interesante porque isto está escrito a principio do século XVI, salienta principalmente as fazañas e o bon prelado que fora, digamos, os prelados, os arcebispos de Santiago de orixen galega. É un pouco insusto porque tanto Fonseca Pai, que foi adversario primeiro e logo pactou a partir de 1469 con Sigmandiños, e o seu fillo, que logo foi arzobispo de Foledo, fundador da Universidade de Santiago de Compostela, cuxa estatua está ali no patio de Fonseca, foron arcebispos moi de orixen salmantino, pero moi, moi, moi galegos e moi odiados ou queridos, sobre todo o Fonseca Bello, ¿no? Pero finalmente moi queridos e moi recordados. O Fonseca Fillo, fundador da universidade, foi xa a principios do século XVI, foi un arcebispo humanista, etc. De todas as maneiras, todavía, ainda, en principio do XVI, hai autores eclesiásticos que escriben en galego, que fa un episcolosio, que resaltan, subrayan, salientan o papel dos arzobispos galegos, que logo, en detrimento de Rodrigo de Luna e dos dous Fonsecas. A verdade é que todos tiveron, sobre todo os dous primeiros, moitos problemas para instalarse en Santiago e en Galicia. Moitos problemas. E que probablemente non era alleo a esos problemas a súa orixen foránea, a súa orixen
de Castela. Rodrigo Luna era sobrino de, sobrino, sí, de Álvaro de Luna, y los Fonsecas pues estaban enterrados en Salamanca, vamos, quiero decir que eran dali. Bueno, pues por esa vía entramos en un Estado moderno y que es un Estado que nos le da a una centralización cada vez más fuerte hasta o absolutismo borbónico, que donde chega a sus extremos mayores esa centralización y esa absolutización. Todavía en los primeros tiempos de Reyes Católicos, Castelao pon como ejemplo de federalización o testamento de Isabel la Católica, onde, pues seguindo o costume medieval, pues o rey decía que era rey de Galicia, de León, de Asturias, a veces aparece un conjunto de reinos y a veces simplemente puras una lista de ciudades, etc., que constituían, digamos a súa jurisdicción desde o punto de vista real. Castelao sempre en Galicia lo pon como exemplo de federalismo, cual demostra que o poder fragmentado típico do feudalismo, naturalmente no momento que se empieza a formar o Estado moderno, se reflexa ainda na documentación. Faltarán un par de séculos para que o Estado se convierta nun Estado, o Estado moderno se convierta nun Estado absoluto. Entón, a lingua e a nacionalidade galega volve a matriz social, a matriz popular. Pasa de lingua literaria, o noso idioma, a simple fala, ata o resurdimento no século XIX, pero bueno, esto es otra historia.